Impulso o polígono de Fragamoreira en Poio. O Doga publica hoxe a aprobación inicial do seu plan estructurante, instrumento que posibilitará a urbanización da zona. Esta mañá a conselleira de Economía e Industria mantivo un encontro con empresariado da zona, onde avanzou que a previsión é que as obras se poidan licitar na segunda metade de 2027. Que tal, saúdos? O polígono de Fragamoreira terá unha superficie de 373.000 metros cadrados e contará cun investimento da Xunta de case 30 millóns de euros. Vémolo de contado despois dos titulares. O Concello de Ribeira completa o catálogo de persoal da Policía Local ao 100%. Este martes incorporábase o último dos axentes conformando unha estrutura de 27 membros en activo, os que se suman 12 auxiliares. O BNG levará de novo ao Parlamento a problemática do saneamento da ría de Noia, unha vez os nacionalistas tiveron coñecemento da falta de depuración das augas residuais nos últimos anos. Pídenlle á Xunta unha actuación urxente para reverter a situación. A Mancomunidade do Salnés continúa reforzando a promoción do seu xeodestino turístico. Faino a través dunha estratexia integral de 360 graus que ten como obxectivo darlle visibilidade á riqueza cultural, patrimonial, gastronómica e natural do territorio. O plan combina distintas formas de promoción. E o comercio electrónico analizarase os días 9 e 10 deste mes de outubro en Pontevedra. O Pazo da Cultura acolle a cuarta edición dos e-commerce days, unha cita dedicada a este modelo de negocio de compra e venda a través da internet. Este ano a proposta suma un día máis a súa programación e a día doxe supera xa os 250 inscritos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Impulso o polígono de Fragamoreira en Poio. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a aprobación inicial do seu plan estructurante, instrumento que posibilitará a urbanización da zona. O polígono terá unha superficie de 373.000 metros cadrados e contará cun investimento da Xunta de case 30 millóns de euros. Esta mañá a conselleira de Economía e Industria mantivo un encontro con empresariado da zona. Ali avanzou que a previsión é que as obras se poidan licitar na segunda metade de 2027. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe o anuncio polo que se somete a información pública o plan estructurante de ordenación de solo empresarial do Parque de Fragamoreira en Poio. O Consello da Xunta de Galicia aprobou inicialmente ese plan estructurante que é o instrumento de ordenación que vai posibilitar o desenvolvemento e urbanización do polígono. Declaracións da conselleira de Economía e Industria en Poio logo dunha xuntanza con empresariado da zona para dar conta dos detalles do futuro polígono. Lorenzana agarda que a aprobación definitiva do proxecto chegue a xiña para que as obras se liciten na recta final de 2027. Eu espero que esa aprobación definitiva permita que no ano 26 xa traballemos na urbanización do polígono, na expropiación e polo tanto no ano 27, coido que na segunda metade do 27 estaríamos licitando as obras. O polígono terá unha superficie de 373.000 metros cadrados e contará cun investimento da Xunta de case 30 millóns de euros. No encontro, o alcalde salientou a localización estratégica do futuro polígono. Estamos falando dun polígono industrial ubicado estratégicamente, con preto de 400.000 metros de chan industrial, é dicir, o conxunto do seu polígono, e creo que ubicado dunha maneira moi importante para toda a comarca de Pontevedra. Pero lembra o alcalde, para que o polígono sexa unha realidade é fundamental o novo contrato da auga. Ese novo contrato da auga tan necesario para o noso concello é o que vai a permitir que se poida facer realidade este polígono industrial, porque é o que vai a garantizar o suministro de auga. Sin ese novo contrato sería inviable poder facer o polígono de Fragamoreira. O rexedor e a conselleira salientaron que de cara á construción do polígono o que se busca é traballar da man co empresariado interesado para urbanizalo, adaptando ás súas necesidades de superficie ou parcelas, para que así o polígono naza baseándose na propia demanda das empresas que se vayan a sentar nel.
Viable pero insuficiente o resumo do estudo técnico que realizou o Concello de Pontevedra sobre a posibilidade de instalar unha tubaxe na rúa José Malvar para evitar os asolagamentos en Padre Fernando Olmedo. Os expertos apuntan que a medida contribuiría a reducir o caudal do rego Valdecorvos, pero precisaría de outras actuacións para ser unha solución real ao problema das inundacións. Non substituiría cuestións que xa están sobre a mesa, como a construción das balsas inundables no barrio de Valdecorvos. Instalar unha tubaxe baixo a rúa José Malvar para axudar a reducir o exceso de auga do rego de Valdecorvos durante episodios de chuvias intensas é posible, pero a medida por si soa seguirá a ser insuficiente para rematar cos asolagamentos na rúa Padre Fernando Olmedo. É a conclusión do estudio técnico realizado polo Concello de Pontevedra. 15,68 metros cúbicos o caudal máximo con ou 15.680 litros. Ese tubo podría levar 0,57 metros cúbicos ou 570 litros por segundo. Que quere dicir isto? Que como solución non hai posibilidade de pasar por un tubo que sirva de solución definitiva. A cantidade de servizos soterrados neste punto limita o diámetro da tubaxe, que podería ter un máximo de 1.200 milímetros. Non arranxa o problema, pero sí pode reforzar outras medidas que xa están sobre a mesa. Quere dicir que non vale para nada? Non. Vamos a ver que pasa cas balsas e que pasa con outras opcións, a ver se é necesario este complemento. Se cadra como complemento, pois podría valer. A construción desta zona inundable no Parque de Valdecorvos con comportas para controlar a auga é unha das medidas que está a estudar Augas de Galicia. Tamén a creación dunha zona inundable entre o Centro Galego de Tecnificación Deportiva e a rúa José Malvar. Era o que nos dicían os técnicos e a empresa Viacua no seu momento. Dicía, aí, iso non ten solución. Bueno, hoxe aflora certas posibilidades, pero hai que facer as contas. Tampouco creo que crear expectativas que despois non sexa. Mosquera asegurou que os técnicos do Concello están a traballar en contacto con Augas de Galicia, que está a realizar os seus propios estudos sobre as demais alternativas. O Concello de Vilagarcía tomará medidas ante as deficiencias que presenta o albergue de Carril. De momento, o goberno local vai instalar unha malla protectora no teito ante o risco de que se desprendan novos anacos. Un problema que xa aconteceu hai unhas semanas, obrigando a pechar o recentemente inaugurado edificio. Segundo indican dende Rabella, o problema detectouse en apenas 20 bovedillas das 1000 que hai nesas instalacións. As deterioradas vanse sustituir. Iso sí, está por ver quen vai asumir o custo desa actuación, se ven o Concello como propietario do inmoble ou a Xunta que quen o xestiona. Dende o goberno galego, cando avisaron destes problemas, xa anotaron que debería ser a administración local a que asumise o gasto por ser o titular deste inmoble. De arranxarse segundo previsto estas incidencias, o albergue podería reabrir a finais deste mes de outubro. O Concello de Ribeira completa o catálogo de persoal da Policía Local ao 100%. Este martes incorporábase o último dos axentes, conformando así un cadro de persoal con 27 membros en activo, os que se suman 12 auxiliares. O Executivo ribeirense dá un novo paso no reforzo da seguridade cidadá ao completar o 100% o cadro de persoal da Policía Local. O último dos axentes incorporábase hoxe mesmo, sumando xa unha plantilla de 27 policías co reforzo de 12 auxiliares. Hoxe o Concello de Ribeira completa o 100% do seu cadro de traballadores da Policía Local. Isto quere dicir que Ribeira pasa a ter ao corpo da Policía Local ao 100% de ocupación, con 27 prazas de policías máis 12 auxiliares que traballan de maneira temporal en verán e tamén no inverno. Son 12 auxiliares, 8 que reforzan o servizo entre xuño e decembro e outros 4 que completan o servizo de xaneiro a xuño.
Ademais do incremento de persoal, o alcalde anunciou a adquisición dun novo vehículo para a Policía Local, valorado en 38.000 euros, do que xa poderán dispoñer ao longo deste mes, co fin de mellorar a atención cidadá e as condicións de traballo dos axentes. Nas próximas 2 semanas chegará a Ribeira un novo vehículo policial co que reforzar tamén o traballo do noso corpo de Policía Local e, por tanto, que dean unha prestación á veciñanza moito maior. Son 38.000 euros que investimos donde o Concello de Ribeira en dotar de material actualizado, eficiente a nosa Policía Local e, por tanto, espero que grazas á incorporación deste novo policía e tamén cos novos medios, neste caso materiais, se poida prestar un servizo de calidade. En paralelo á súa aposta por reforzar os corpos policiais coa dotación de medios humanos e técnicos, dende o Concello destacaron outras accións desenvolvidas ao longo do mandato para favorecer a seguridade e mellorar a convivencia cidadá. Entre elas o desaloxo do edificio Ocupa das Avesadas ou os controis preventivos de consumo de alcohol e drogas. Tamén incidiron dende o Executivo nas campañas de seguridade viaria e educación cidadá. A negociación do convenio da conserva entra nunha fase decisiva. Esta mañá Comisión Sobreiras mantivo unha asemblea de delegados en Vilagarcía para facer balance do estado das negociacións e reafirmar a súa postura. Defenden dende o sindicato eliminar as desigualdades históricas, actualizar a clasificación profesional e garantir condicións laborais dignas e igualitarias. Poñen o foco en poñer fin á fenda salarial que afecta especialmente ás mulleres dos postos de produción. Durante a asemblea denunciouse o intento da patronal de manter o actual modelo que denuncian dende comisións relega a maioría do persoal de produción aos grupos de menor puntuación e salarios máis baixos. Outro dos puntos destacados foi o compromiso coas mulleres víctimas de violencia machista para que o sindicato propón medidas que superen os mínimos legais. Entre elas, garantir o complemento íntegro do salario en caso de reducción de xornada sen renunciar a outros dereitos do convenio. Comisión Sobreiras advirte que se non hai avances reais nas vindeiras reunións de negociación, valorarán novas movilizacións no sector. O BNG levará de novo ao Parlamento Galego a problemática do saneamento da ría de Noia unha vez que os nacionalistas tiveron coñecemento da falta de depuración das augas residuais nos últimos anos, cuxos vertidos van parar directamente ao mar. Os nacionalistas pídenlle á Xunta unha actuación urxente para reverter a situación que, din, está a poñer en xaque a produción pesqueira e marisqueira da ría. Aínda que o BNG leva reclamando dende hai anos o saneamento integral da ría, as últimas novas referidas á falla de depuración das augas residuais que se xeran ao longo de todo o municipio, que van parar directamente ao mar, sen pasar pola Edar, que non está operativa, levantou de novo as alarmas. Os nacionalistas levarán de novo ao Parlamento esta situación, co fin de garantir coa máxima urxencia posible actuacións concretas que dean solución a este grave problema medioambiental. Entre outras cuestións, o BNG reclamará á Xunta a realización dun calendario de actuacións e de investimentos para reverter esta situación, incluindo mesmo nos orzamentos do ano que ven diferentes partidas para a consecución do tan ansiado saneamento integral da ría. Agora, moi pronto van a entrar xa os orzamentos da Xunta para o ano 2026 no Parlamento. Entendemos que dende xa, é dicir, de cara ao ano 2026, o Goberno da Xunta ten que incluir partidas concretas para empezar a revisar toda a rede de saneamento e a poñela en funcionamento progresivamente. Pero, como digo, non se pode consentir, non podemos agardar máis tempo, porque, efectivamente, todo o sector marisqueiro leva anos con moitísimos problemas, moitos deles que son externos á súa xestión, como, por exemplo, este da rede de saneamento, e en unha ría valiosísima como isto, que, volvemos a repetir, como dixemos tantas veces, é a columna vertebral económicamente falando de toda esta comarca, non podemos consentir esta situación. Para o BNG esta situación ten un claro responsable, e este non é outro que o Partido Popular, tanto a nivel municipal como autonómico, que durante estes anos non foi quen de poñer en marcha actuacións concretas para solucionalo. Non hai depuración desde hai 24 meses e esta situación aínda vai a continuar durante outros tantos meses máis, hasta ben entrado o ano 2026. A culpa de quen é? Pois neste caso claramente é do PP, porque nos últimos 10 anos en Noia leva gobernando o PP e nos últimos 10 anos que leva aquí
o señor que levaba aquí, o señor Santiago Freire, pois tamén estaba gobernando o PP. Polo tanto, nós cremos que a Xunta e o Partido Popular deben dar explicacións sobre que está pasando. Por suposto, nos parece moi ben ese arranxo da EDAR, pero iso non pode ser a costa de máis de 2 anos sen funcionamento da rede de saneamento. E aínda da política, o PP rexistra no Senado unha moción para frear o recorte do 67% nos fondos europeos destinados ao sector pesqueiro. O Grupo Parlamentario Popular rexistrou a través do senador Manuel Ruiz unha moción para rexeitar calquera proposta que supoña unha reducción sustancial dos fondos europeos destinados ao sector pesqueiro no próximo marco financeiro plurianual 2028-2034. Os populares instan ao Goberno Central a adoptar unha posición clara, firme e proactiva en defensa dos intereses do sector. Dende o PP entenden que a proposta da Comisión Europea presentada no pasado mes de xullo incluiría un recorte do 67% no financiamento para a pesca dentro do novo marco orzamentario, o que suporía, segundo eles, unha reducción que comprometería gravemente a viabilidade de moitas explotacións pesqueiras e das comunidades costeiras que, como é o caso de Galicia, dependen directa ou indirectamente desta actividade, ademais de supoñer un retroceso en materia de sustentabilidade, competitividade e seguridade alimentaria. E a volta da publicidade falamos do programa Sétima Feira, que este sábado volve ao primeiro andar da Praza de Abastos de Pontevedra. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. Os cidadáns de Ribeira terán ocasión de mellorar as súas taxas de reciclaxe grazas ao novo punto móvil que acaba de adquirir o Concello. O vehículo vai percorrer as parroquias para facilitar a recollida de residuos especiais como pilas, baterías, xoguetes ou aceites usados. Ata 10 tipos de residuos diferentes poderánse depositar no punto limpo móvil de Ribeira. Este camión guindastre cun módulo de recollida selectiva percorrerá as parroquias de todo o municipio cunha periodicidade semanal ou quincenal para facilitar a reciclaxe a todos os veciños independentemente de onde residan. Un novo punto de recicla que servirá para levar por todas as parroquias do noso municipio, como xa anunciamos todos ao principio do goberno, que as parroquias serán importantes e consideramos que isto é un punto importante para as nosas parroquias. O punto móvil está dotado con 10 contedores independentes para o depósito de tintas, aerosois, pequenos electrodomésticos, dispositivos electrónicos, xoguetes, lámpadas, envases contaminados, aceites usados, pequena chatarra, cargadores, pilas, batería e textil. Tamén prestará servizo auxiliar a Brigada de Obras. Este punto móvil trátase de precisamente iso, non facilitarlles ás persoas que poidan nas parroquias ou dende algún barrio de Ribeira facer esa separación e ao mesmo tempo que lle sexa o máis cómodo posible. Por iso, pois, este camionciño tan cuco que temos aquí vai estar agora no Concello de Ribeira, non só para levar pois o punto limpo móvil ás diferentes zonas que comentábamos, senón para tamén axudar na Brigada de Obras ou de servizos municipais a facer as súas tarefas, non? Pensamos sempre nunha sinerxía de varias áreas, porque sabemos que hai necesidade pois de facilidades, non, para os camións, etc. Entón, pois de paso, obviamente, que pensamos no punto limpo móvil, pensamos en aproveitalo para todas estas cousiñas que sabemos que os departamentos técnicos e demais o necesitan. A posta en marcha deste novo servizo supuxo un investimento de 108.000 euros financiados con cargos fondos europeos Next Generation. Bueno, por outra banda, o Executivo ribeirense informa tamén da adxudicación das obras de saneamento e abastecemento de auga no lugar de Arribas, na parroquia de Artes. Segundo indican dende o goberno local, o obxectivo que se persegue con este proxecto é dotar a este núcleo dos servizos de saneamento e abastecemento de auga potable dos que carecían na actualidade. A empresa Construccións Fermín Simal será encargada de realizar a obra cun investimento
duns 78.000 euros que irán con cargo ao Plan de Obras e Servizos da Deputación da Coruña do ano 2024. Dende o Concello tamén destacaron os investimentos realizados nestes últimos anos nesta parroquia, que suman uns 323.000 euros con actuacións moi demandadas polos veciños, entre as que se atopa a construción do novo parque infantil. E o Goberno de Porto do Son acaba de rematar as obras correspondentes á terceira fase do proxecto de mellora da eficiencia enerxética no alumeado público. Nesta fase, os traballos abrangueron as parroquias de Baroña, Caamaño, Xuño, Noal, Nebra, Goiáns e Miñortos. O orzamento da actuación ascendeu a algo máis de medio millón de euros, permitindo a renovación dun milleiro de puntos de luz. A actuación foi financiada a través do Instituto para a Diversificación e Aforro da Enerxía, o IDAE, que aportou uns 429.000 euros, sendo a cantidade restante ata completar o total do orzamento con cargo ás arcas municipais. Fontes do Executivo sonense confirmaron que na actualidade un 80% das luminarias de todo o termo municipal xa foron renovadas, o que supón un aforro enerxético mensual estimado do 70%. A Mancomunidade do Salnés continúa reforzando a promoción do seu xeodestino turístico. Faino a través dunha estrategia integral 360 que ten como obxectivo darlle visibilidade á riqueza cultural, patrimonial, gastronómica e natural do territorio. Trátase dun plan no que combinan material impreso, contido digital, campañas en redes, colaboracións con influencers e publicidade. Neste último caso salientan dúas campañas, a orixe de todos os camiños e o Salnés Slow Business, dirixida a profesionais e nómadas digitais. O obxectivo de toda esta estrategia 360, explican dende o organismo comarcal, é reforzar a imaxe da comarca como un destino turístico único, diverso e atractivo durante todo o ano, buscando a desestacionalización do sector. E o comercio electrónico analizarase os días 9 e 10 deste mes de outubro en Pontevedra. O Pazo da Cultura acolle a cuarta edición dos e-commerce days, unha cita dedicada a este modelo de negocio de compra e venda a través da internet. Este ano a proposta suma un día máis á súa programación e a día de hoxe supera xa os 250 inscritos. Está dirixido a profesionais do sector do comercio. O presente e o futuro do comercio electrónico analizaránse os días 9 e 10 de outubro en Pontevedra. Será no marco dos e-commerce days, unha cita que nesta cuarta edición amplía unha xornada máis a súa programación. Entón surse como a necesidade de que xa non competimos coa tenda de al lado, sino que temos que entre nós axudarnos para poder crecer e para poder competir. Aprender duns a outros, o e-commerce é algo moi dinámico e o aprendizaxe que temos entre nós é moi importante compartilo. E dese compartir experiencias surse e detectamos que parte da nosa ventaxa competitiva e queremos, por tanto, xerar espacios donde a xente comparta experiencias, comparta dinámicas, comparta estrategias que están... Durante estes 2 días, o Pazo da Cultura acollerá coloquios, mesas redondas, entrevistas e obradoiros de carácter práctico. Haberá creadores de contido como Xurxo Carreño e Nuria Grandío ou profesionais e directivos de empresas con experiencias exitosas no mundo digital, como PC Componentes, Farma2Go, Pilgrim, Cash Converters, Correos Express ou Leroy Merlin. Centramos o primeiro día nunha parte máis de inspiración, que é ese congreso no que buscas máis as ponencias atractivas, inspiradoras, e o venres o que facemos é centralo moito no ahora que ves inspirado, como se baixa a terra, todo iso que estamos comentando, ¿no? Entón o venres traballámoslo máis en plan obradoiros, faladoiros, ¿no? Para buscar esa colaboración, donde o que buscas é moitos especialistas técnicos. Estará moi presente o tecido empresarial galego, así pasarán polo Congreso o Celta de Vigo, Casa Grande de Xanceda, Rei Centolo, Vico ou Peperetes. Nós estamos moi orgullosas de que Pontevedra sexa a sede deste clúster, de poder traballar man a man con eles e con elas e de seguir traballando en actividades que foron crecendo exponencialmente. Ata o momento hai máis de 250 persoas rexistradas para asistir a esta cita.
Este sábado volve o programa Sétima Feira, o primeiro andar da Praza de Abastos de Pontevedra. A cita vai dirixida a reactivar este gastroespazo, reunindo unha quincena de creadores que poderán achegar ao público os seus traballos. Unha iniciativa que irá tamén acompañada de actuacións musicais en directo. A intención é repetila o segundo sábado de cada mes. Eu creo que Sétima Feira foi o inicio ou o comezo, non, de un plan de traballo que consistía en que o mercado pois se revitalizase. Se revitalizase a través da arte, do deseño, de disciplinas creativas que eu creo que son importantísimas, e tamén era o comezo no que moita xente moza, moita xente nova, pois se achegaba por primeira vez ao mercado de abastos. Todas as persoas que teñan un negocio ou que queiran participar de algún xeito en Sétima poderán facelo a través da páxina web do Concello no apartado Apúntate, eso sí, indicando que se quere participar en Sétima Feira. Pois así rematamos, señores, a actualidade, xa saben, continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.